Continuamos neste Vigo Debate falando e facendo balance de como foi este curso escolar. Todos nós conocemos mestres e mestras de varias idades. A queixa xeral que escoitei máis este ano é que isto hai unha enorme burocracia, cada vez máis, moitísimos informes, que perdemos un montón de tempo, e sai a palabra de que os profesores se converten cada vez máis en xestores. Cristóbal, entendo que vos estes comentarios os tedes recollidos todos, e isto é unha realidade que cada vez se vos complica moitísimo máis o traballo dos profesores. Son constantes y son reales, obviamente. Antes de la LOMLOE ya era complejo, ¿no? Todo el tema de la estandarización y demás se hacía como muy complejo la labor docente en cuanto a tareas burocráticas, y no ha mejorado. En este sentido, incluso ahora se va a implementar, por poner un ejemplo, ¿no? Con las modificaciones en las programaciones, se va a implementar una nueva herramienta dentro del programa de gestión de la Xunta para hacer, digamos, las programaciones de forma digital, online. Seguimos reivindicando desde hace años esa descarga de tareas burocráticas, ¿no? Del profesorado, y que pueda centrarse más en las tareas docentes. Incluso se pidió, digamos, bueno, durante unos años estuvo, durante un año, creo que fue un año y medio, 2 años, un año o 2 años, una reducción de la jornada electiva, que un poco facilitó esas tareas, y seguimos reivindicándola. Pero aún así se hace complejo para el profesorado asumir todas esas tareas, ¿no? Sí, es cierto. Miguel, burocracia. A ver, está claro que hai un incremento da xestión e da burocracia. A mí non me importaría que hubiera máis xestión e máis burocracia se eso redundaran mellores resultados en que o alumnado estivera mellor, pero tampouco creo que haxa unha correspondencia entre que fagamos máis informes, máis papéis, máis todo, e a calidade do ensino. Sí que logo a nivel de justificar, a nivel de tal, a nivel de cual, pues todo queda máis bonito, máis tal, pero é esa base tamén de desviar moitas horas de traballo que había que dedicar directamente ao alumnado pois a facer papéis. E papéis que moitas veces non teñen un respaldo coa realidade do día a día do que é a práctica educativa. Sí. Juan Carlos, te pasa o mesmo? Sí, é evidente que a burocratización dos centros incide nunha merma en poder dedicar ese tempo a preparar clases ou diseñar actividades, estrategias ou proxectos. Sobre todo nos centros de primaria, unha carencia que temos, por exemplo, agás uns poucos centros non temos persoal administrativo. Entón, todas as tarefas de administración temos que facela mestres, o sea, dende xestionar facturas a arquivos e, bueno, eso redunda tamén en poder dedicarlle menos tempo a dinamizar os centros noutro sentido. Despois, o que decía o compañeiro, a día de hoxe, para o curso que ven, vamos a ter que utilizar unha ferramenta para programar, Froens. A día de hoxe está inactiva todavía para o profesorado, o sea, chegará a setembro con comenzo de clase que vai ser inmediato, o día 8, con apenas, me parece que son 4 ou 5 días de traballo, donde en 4 ou 5 días temos que poñer en marcha e funcionamento os centros, facer as programacións e facer reunións, constituir os distintos departamentos, os distintos equipos e así estamos. Depois, por eso, ou por outra parte, este ano tuvimos que elaborar un plan digital con unhas directrices que non se respondían moito coa realidade que vivimos nos centros, sino que viñan con os criterios marcados de Europa, o mesmo plan, con os mesmos criterios para infantil, primaria que para secundaria, donde vemos que ao final é unha perda de tempo, porque, bueno, si, o papel o soporta todo, pero despois levar as cousas á práctica é moi complicado. Entón, eso sí que, de verdad, que o que queremos en xeral o profesorado é un pouco de calma para podernos dedicar a planificar e organizar as nosas clases. Non estamos pedindo tempo libre ni nada, queremos tempo para poder facer o noso traballo o mellor posible. Se hai que facer papeles, pois que sexan doados, non que sexa papeles por papeles. Yo creo que es una reivindicación común, ¿no?, de todo el profesorado, el tener más tiempo para dedicarle a la enseñanza y a la preparación de tus clases que a meros papeles o informes que se quedan en eso, ¿no? Solamente una justificación de que realmente estás haciendo algo, pero realmente el tiempo que tienes que dedicar a la enseñanza y a la calidad de la enseñanza se ve mermado, ¿no?, por esta situación. Entonces yo creo que es una reivindicación común de todo el profesorado.
Non sei se é burocracia como tal, pero Iria, que problema tedes cos comedores un ano máis que dende Foampas? Isto é como unha pelexa que se repite, é cíclica tamén no tempo, Bueno, neste caso, bueno, mañán faremos unha rolda de prensa onde contaremos tamén coa presencia dun cociñeiro e creo que alguén da Dicopubi, e a historia era un pouco pois falar de o que pasa cos comedores de cociña da Xunta. Vai sair un novo decreto que modifica un pouco o que máis aínda o que se está facendo, e tamén creemos que non ten moito sentido que se cargue as direccións con facer menús, elaborar dietas, comprar pedidos, recepcionar pedidos. O lóxico será que os cociñeiros elaboren os menús, sepan onde teñen que comprar os produtos para os celíacos, para os alérxicos. O sea, non llevemos ningún sentido a que ahora a figura do cociñeiro, e todo por unha cuestión económica, por non darlle a categoría que lles corresponde, porque se ya dan cando poden facer eso, entón por ahorrarse 200 euros mensuais deciden que a faga a dirección, ou se contrata unha nova figura que será un auxiliar que non tenga formación dietética ni ten nada para poder facer os menús. Entón, a nos non nos parece que a administración siga tratando con ese desleixo os seus comedores de cociña propia que son deles, e que xa é un anacronismo que nos teñamos comedores xestionados voluntariamente por familias. Entón, bueno, xa que existe ese modelo que a ver cando podemos a Xunta asume as súas responsabilidades e asume os comedores, pero mentras tanto os estamos gestionando nós, pois xa os seus os trata mal. E ademais tamén queremos que é outro sinsentido, que se teña voluntariado traballando nos comedores, familias voluntarias, e que se lle fai unha retención de IRPF, pero non están dadas de alta, non lles paga a administración en plan soy voluntario e me pagas, pero terá unha responsabilidade esa administración con ese personal, digo eu, porque atenden as criaturas e están dentro do recinto escolar. Entonces, bueno, creo que hai unha serie de deficiencias que desta volta toca falar e poñer o foco sobre os comedores de xestión directa da Xunta, que tamén teñen a súa problemática. A vos, Juan Carlos, vos afecta isto? Sí, sí, é un tema que estamos aí e realmente o problema é que non se lle recoñece non se lle recoñece a categoría profesional que teñen. Non é lóxico que un centro, por exemplo, como o meu, onde comen diariamente máis de 200 persoas, non teña ao seu cargo na cociña un xefe de cociña, un oficial de primeira, que despois moitas das funcións que corresponderían ao que sería oficial de primeira que se descarguen nun director do centro. O sea, os directores dos centros somos os máximos responsables do comedor escolar, por suposto, pero na súa organización ou decidir que o que se vai comer ou non. Pero nós non podemos meternos dentro do traballo do que é a cociña. Dentro do traballo que é a cociña está a elaboración dos menús, está saber elaborar un menú para un neno que ten intolerancia al gluten ou calquera outra cosa. Entón, sí que é verdad que hai ese problema, os comedores escolares funcionan ben gracias ao esforzo dos cociñeiros, pero que sí que é verdad que debe ser recoñecida a categoría que lles corresponde, non? Porque o que está claro que os directores non temos por que saber de cociña, nin de hostelería, nin ter os coñecementos para dirixir o que é a cociña para dentro. Dende fora sí que temos a obrigación de organizar o centro para que o alumnado este atendido. A ese para no que ven teño que presentarte nos debates como chef, Juan Carlos Abalde, ¿no? Bueno, de cara ao curso que ves, é que estamos entrando neste área, un curso de moitos cambios porque conviven dúas leis, que está a nova, a LOMLOE, para cursos impares, pero a actual a LOMCE para os cursos pares. Sei que hai moitas inquedanzas, Cristóbal, como poderíamos resumir, así para a xente que non este moi enterada, que cambios, porque sobre todo afectan a secundaria de cara ao curso que ven, os máis destacados? Vamos a ver, en cuanto a cambios que afectan a los cursos impares, establecemos entonces primero, tercero, quinto de primaria, primero, tercero, ESO, primero bachillerato. Los cambios a nivel curricular se modifican la denominación de las materias, de troncales, demás. Solo hay de optativas y alguna de libre configuración autonómica. Creo que esto también pueden comentarlo ahí los compañeros de secundaria.
se recuperan los programas de diversificación curricular. Hasta ahora teníamos otro sistema que eran los PEMAR y se recuperan en tercero y cuarto los programas de diversificación curricular, un poco para obtener la titulación de secundaria por un itinerario alternativo, ¿no? para el alumnado. También hay cambios en lo que se refiere a la evaluación, ya que se establecen unas competencias mayores por parte del profesorado. Digamos que es una decisión, la promoción del alumnado en los distintos cursos va a ser a partir de una decisión colegiada, ya lo es en este curso. Es decir, con una serie de requisitos, la promoción del alumnado recae en el equipo de profesores. No sé si quieres preguntar algo concreto respecto a esto, Sí. al tema de las modificaciones de la LOE o... Sí, luego, por ejemplo, en tema del bachillerato, hay nuevas modalidades, por ejemplo. El bachillerato general, efectivamente. Sí. Es un poco un compendio. De momento creo que solo hay 36 centros, ¿no? que pidieron en Galicia de momento el bachillerato general. O sea, casi ninguno, o sea, poquísimos. Muy respecto al conjunto, sí. Sí. Y el de artes, que se divide en dos. A partir del próximo dos modalidades de artes. Efectivamente. Bueno, a ver, Miguel, dentro de secundaria, que aí hai bastantes cambios, como vos afrontades? Calos que te xera así máis dúbidas? A ver, eu aquí creo que el problema es que non hai un pacto pola educación a nivel español. O sea, eu diríate que nunca haberá un pacto de educación, seguramente. O sea, pero lo grave es eso, es que cada ano, cada 2 anos, pues hai unha norma nova, entro eu, poño esta miña norma, cambio isto, recupero isto. Entonces, chega un momento que non as familias ni alumnados, sino o propio profesorado dos centros, estamos xa despistados de lo que entra, de lo que sae, e creo que non están redundando en caso unha mellora aprendizaxe, ni máis competencias, ni nada. Creo que de una vez por todas sí que debería haber pues, ese pacto para fixar unas leis educativas que se mantiveran no tempo. Es decir, se están maquillando constantemente. Antes decía compañeiro, decía Cristóbal, el tema de la promoción de alumnado. Ahora cambia los criterios de promoción, cambian los criterios de titulación. Si antes pues, no titulabas y tenías dudas suspensas, ahora se deixa que puedas pasar con 3, con 4, dependendo de tal. Pero ¿eso en qué va a redundar? Pues que estadísticamente haya menos fracaso escolar. Eso seguro. Sí, porque estamos abriendo una puerta mayor para que se pueda titular, para que se pueda promocionar. Pero non estamos atacando directamente eses resultados de aprendizaxe nin de competencia. Maquillamos os resultados e a nivel estatístico pues, temos mellores resultados, pero sin atacar o problema. Entonces, cambios, sí, hai, pero xa os collemos en certa medida vamos, sin moitas gañas e tal, porque sabemos que o próximo ano vai haber outro cambio. Ahora, por exemplo, los decretos, están saliendo decretos para los currículos, para esas materias de bacharelato o de eso, que non están publicados. Son simplemente borradores. Vamos a empezar o curso con borradores de currículos en eso e en bacharelato. E, además, algunas materias de bacharelato non teñen en este momento nin borradores. E vamos a entrar a ver que pasa. É unha constante improvisación. E xa levamos así non un ano, sino levamos así moito tempo. Juan Carlos, en primaria, cales son os principais cambios? Bueno, os cambios, en primeiro lugar, o sea, non son reacción que haxa unha actualización da lei. De feito, son actualizacións das leis, porque levamos arrastrando unha lei nova con artigos de leis anteriores e, son parches. Entón, pues sí é verdad que a sociedade nestes últimos anos cambiou, entón, pues, ao mellor se precisa algunha serie de cambios no currículum ou na forma de traballar. Eso, por un lado. Por outra parte, o que atopámonos sempre, que quen lle toca aplicar a lei non está de acordo con ela. Entón, aquí en Galiza se está facendo unha adaptación dunha lei na que non creen. Entón, tirando para diante. E aí non estamos, non? E despois que todo vai un pouco a contracorrente. O sea, a día de hoxe non hai, o que hai son, o que dixo o compañeiro, borradores dos currículums. Hai unha ferramenta para programar que a día de hoxe todavía non está en funcionamento. Despois, os cambios a nivel estructural en primaria infantil son poucos. Infantil se lle dá maior importancia nesta lei con un novo currículum
despois en primaria se volve a estrutura por ciclos, primeiro, segundo, terceiro, cuarto, quinto e sexto. Se separan as asignaturas de artística, música por un lado e plástica por outro, pero, bueno, non son grandes en primaria. Sí que nos afecta o novo currículum, que todavía, bueno, coñecemos o borrador. Se falou moito, sobre todo para pais e nais, que polas dúbidas o tema das notas. A polémica eran notas numéricas, que é o que defende a Xunta, ou o goberno creo que falaba de volver eso de necesito mellorar ou aprobados. Eso foi, e outro é o dos suspensos, como tamén comentaba Miguel, é bo que a xente pase con 3, 4 suspensos de curso. Non sei se ese debate o tiveches no seno de FOAMPAS, que opiñas ti ou que opiña desa maioría? Sí, o tivemos, e no que decían dos borradores dos decretos tamén, aínda hai Consello Escolar Galego o 6 de xullo, eu que son a representante das AMPAs de Galiza no Consello Escolar, aínda hai eso, debate o día 6, aínda estamos traballando nos borradores cos enmendas e con todo, entón se aínda hai Consello Escolar o día 6, pois tocará esperar polo decreto. Entón, ben, sí existiu un debate importante e a maioría coincidíamos en que non ten sentido notas numéricas. O sea, as notas numéricas o único que fan é diferenciar, que importa, xa todo o mundo sabe que é notable, que importa que poña 7 ou 8. O sea, non pasa nada, o sea, porque tens que poñer un 7 ou un 8, ou incluso en idade máis pequena, que necesidade teñen de ter notas numéricas, solo saber que van ben, van mal, e que as familias sepamos en que hai que reforzarlos e que hai que botarles unha man, ou non. O sea, non ten ningún sentido que sí o pode ter no instituto, pero en primaria non ten ningún sentido as notas numéricas. A nos parece un atraso incluso e que se deberían desaparecer. Pero, bueno, como estamos con esa LOMLOE adaptada aquí dunha maneira e noutro sitio noutra, e despois o que víamos era que, bueno, que cando empezou o debate con que en Galiza non se podía pasar con ninguna suspensa, o que entendía ir a selectividade con ninguna suspensa, que eso sigue estando en vigor, veíamos unha discriminación importante co resto dos territorios, porque, o sea, alguén de Asturias pode pasar con unha suspensa, vai ir a selectividade con unha suspensa e vai a coller unha praza, imaginemos, nunha universidade de Compostela, que o noso alumnado non vai poder facelo porque non pode ir a selectividade con unha asignatura suspensa de bacharelato. Entón, bueno, o que non llevemos ningún sentido a eso, e está claro que, bueno, que efectivamente, eu creo que decía Juan Carlos, que isto pasa cando adaptas unha lei na que non crees, non queres, e entón vemos tamén, onte creo que sai un decreto do tema de religión, entón, bueno, que para eso sí, e para o resto non. Entón, bueno, eu creo que temos que ter en conta tamén a forza que se lle dá á religión neste decreto, que non tiña nas anteriores, e como materias como a lingua ou como outras van perdendo importancia, van desaparecendo do currículum, e as familias non entendíamos moi ben iso. Sí. No, que está claro é que pasou tamén coa da pandemia, non? Que se o goberno central di unha cousa, a Xunta di B, que pasou co tema das máscaras. O goberno dixo, podemos quitar, e a Xunta, non, eu recomendo, como non podo obrigar. Claro, ao final estades todos vos en medio de... Non, pero que non se pode facer política con a política electoralista con a educación. Ese é o problema. Entón, ao final, se te queres diferenciar, pois fai outra cousa, pero non fagas política electoralista coa vida das nosas criaturas, que ao final, e coa educación, que vai a ter consecuencias no seu futuro como individuo. Bueno, e aí non se poden cambiar as reglas do xogo co partido en marcha. Claro, esa é a historia. Porque isto que está falando a compañeira Iria, de como la promoción, la titulación pasou co UNE e tal, foron cambiados xa entrado o curso. O sea, en xaneiro sale unha orde e isto cambia. E entonces cambian as reglas do xogo. Claro. E se supón, seguindo iso, que iba a haber profesorado de apoio para que esos alumnos que non non se sabía moi ben que iban a facer dende que acababa o curso en maio ata xuño, hasta o 23 de xuño, iba a haber profesorado de apoio para que ese alumnado pudera mellorar nas asignaturas que tiña suspenso ou estivera aprobadas, un examen de recuperación sin ser examen de recuperación e tal, e non existiu. Entón, claro, este ano foi un descontrol absoluto. Acá hai moita xente que en maio ten todo aprobado e estivo indo á escola un mes para mirar o profesor, e iso crea frustración, eu entendo que no profesorado e no alumnado e nas familias. O sea, Cristóbal, o tema este que comentábamos das notas numéricas, de pasar sí ou non con suspensos, como vedes? A ver, sí hay puntos en la nueva ley que yo creo que son beneficiosos en cuanto a que favorecen la autonomía, por ejemplo, del profesorado en cuanto a la promoción o de ese alumnado, ¿no? Entonces yo creo que ese punto es positivo. En cuanto a las notas numéricas tampoco estábamos de acuerdo, ¿no? Seguíamos
un poco el patrón de la Administración Central. La Consellería decidieron desmarcarse y establecer, además de esa nota, digamos, general, pues una nota numérica. Creemos, como la compañera de FAMPA, que eso puede marcar de ciertas diferencias y que no estamos de acuerdo con ellas. Pero bueno, ya te digo que la implementación igual de la Administración autonómica está siendo, digamos, un poquito deficiente en ese sentido, ¿no? Hay cosas que se podrían aprovechar de la nueva ley y que un poco está en manos de la Consellería el hacerlo o no. Y bueno, está implementando todos los esfuerzos necesarios para que la ley se desarrolle de la mejor manera posible. Juan Carlos, ti para infantil e primaria, que consideras mellor no tema das notas? Que vamos a ver, as notas numéricas, a ver, como se pode valorar a un neno de primeiro de primaria ao remate de curso, a diferencia que hai diferencia entre un 3, un 4 ou entre un 5 e un 6. O sea, realmente, que significado ten para un neno de 7, 8 anos? Pois en lingua teño un 7, ou teño un 6 ou teño un 8. É moi complicado, o sea, o que se trata é de traballar cos nenos e que aprendan que melloran as súas competencias e que salgan adiante. O da nota numérica, pois o mellor responde a un tipo de ensino onde estamos tarifando os resultados dunos determinados exámenes e é moi fácil sacar unha nota numérica. Pero nun ensino primario, a nota numérica é moi complicado, sobre todo por eso, porque donde remata un 6, empeza un 7. E que diferencia entre un 6 e un 7? Que queremos conseguir con eso? Clasificar, estratificar o alumnado por notas? Entón, bueno, pues primaria non ten moita importancia. E sí que en secundaria, pues igual ten outro valor e é necesario. E despois, tamén en canto a implementación desta lei, volvo ao de antes, o noso profesorado que queremos son certezas, queremos traballar, queremos ter calma, tranquilidade para planificar, organizar o acto de aprendizaxe, programar actividades para os nenos, que non é fácil hoxe en día os nenos pequenos atraelos ao aprendizaxe. Eso require gastar moitas enerxías en crear oportunidades de aprendizaxe con proxectos atractivos para os nenos. Que estén a gusto aprendendo. Temos a sociedade lévanos por un camino onde todo vai moi rápido, son pantallas, todo é inmediato. Nos coles nos fai falta esa pausa, esa tranquilidade para que os nenos medren sás e podan formarse como persoas. O sea que lanzaba yo a luva a Miguel e Juan Carlos o tema en secundaria das notas e sobre todo de pasar con suspensos ou non. Ti como ves, se crees que sería bo? O das notas un pouco na liña do que dixeron todos os compañeros e a compañeira. Unha cosa distinta sería en bacharelato, donde xa estamos falando de medias, de non sei que, de non sei cuánto, pero na ESO, que digamos que son o ensino básico que ten que ter un alumno ou unha alumna para desenvolverse na sociedade, pois aí nos chega perfectamente con ben, suficiente, notable, xa está. En canto a promocionar con suspensas ou titular con suspensas, eu sobre todo vexo na educación secundaria. O sea, temos que de algún xeito asegurar que o noso alumnado teña a titulación mínima para desenvolverse mesmo en un posto de traballo. Ahora, non se trata de, entonces, como non necesita, los pasamos con lo que sexa, sino porque está fallando que cheguen a esa titulación mínima tanta xente con tantas suspensas. Entonces, habría que poñer o foco aí, non decir, abrimos máis a porta, así solucionamos o problema. Sí. O problema é que hai alumnado que non adquiriu certas competencias ou certas capacidades ou certos aprendizaxes. Entonces, igual aí é onde hai que poñer a lupa. Outro, o que decía antes, estamos maquillando un pouco unas estatísticas de fracaso escolar. Entonces, en a liña do que comentábamos antes, de atención á diversidade, a diversidade existiu sempre. Existiu tamén cando nos éramos nenos. Que pasa? Non se atendía. Sí. Simplemente se colocaba unha etiqueta. Non sei se a vos, pero precisamente na miña clase, cando era neno, el que non iba ben era un burro. E se acabou. E non había máis. Cambiou para mellor, entón? Sí, en eso cambiou para mellor. Eso é uno de los grandes avances, pero polo menos eu recordo, rapaz que non iba ben, burro, se acabou.
Entón, a diversidade xa estaba aí, non estaba recoñecida. Ahora tamén hai diversidade e moitas veces por esa diversidade non acadamos certas competencias e entonces habría que poñer máis o foco aí que en decir, bueno, pues pasamos con 3 ou con 4 e así solucionamos o problema. Sí, sí. Bueno, pois temos que deixalo aquí que nos quedamos en tempo. A verdade que foi todo un placer comentar como foi o curso, tamén as perspectivas para o próximo, pendente ese Consello Escolar que nos dicía Iriana que vai estar presente, a ver se se definen máis as cousas de cara ao vindeiro curso. Así que agradecer a Cristóbal, a Juan Carlos, a Miguel e a Iria que estiveran hoxe con nos. Todo un placer e moitísimas grazas. A ti. Grazas. Gracias. Gracias. E aquí o deixamos. Grazas como sempre por estar seguíndonos este Vigo Debate. Ata a próxima. Adeus.